Sufrida pero importantísima victoria de Río Natura Monbus en Fuenlabrada. Un triunfo que os sitúa con 11 victorias na clasificación e os deixa a 5 mailo average do descenso agora mesmo. O que o mesmo de Manresa e Fuenlabrada. Matemáticamente non, pero 5 mailo average a falta de 9 partidos, a cousa está case. É todo un éxito que temos que valorar. Ver orzamento, saber da inexperiencia destes xogadores, da súa mocidade, 9 caras novas esta temporada e aí está, a permanencia case xa garantida. O partido que comezaba en Fuenlabrada con Río Natura Monbus dando sensación de que defensivamente seguía ao nivel do último partido ante Murcia. Rápidamente tomaba vantaxe e aí estaba Pavel Pumprala e Maxi Kliva. Como sempre, Pumprala liderando coa súa intensidade, co seu traballo. A defensa de Río Natura Monbus e o alemán que comezaba a carburar. Foi a victoria probablemente que quedará reflectida na memoria máis aló do récord de asistencias de Rafa Luz como polo partido de Maxi Kliva. O alemán estivo realmente extraordinario. Viamos aí a canastra de Pumprala, outro dos destacados, e Panko, que sufriu a marcaxe de Pumprala. Quedou en 1 de 11 en tiros de campo. Esnaquizou Pumprala co seu traballo defensivo o MVP desta temporada. O lanzamento de Corbacho, outro dos destacados. Atención a Corbacho que leva 25 puntos de media nos 3 últimos encontros. Nestes 3 últimos partidos, Río Natura Monbus promedia 94 puntos. 94 puntos en 3 partidos. Tito Díaz, moi bons días. Ver para creer, A estas alturas, 5 mailo average. Quedan 9 partidos, é certo. 94 puntos de media, isto está, vamos, nun momento impresionante. Ademais é unha moi boa noticia, non? Por un lado, non hai confirmación matemática da permanencia na Liga ACB, na Liga Endesa, pero prácticamente, e sobre todo, a confirmación de que o día de Murcia non foi flor dun día, non? A mí xa me pareceu no partido do outro día en Sar que as sensacións eran moito mellores, non? Entón é un equipo con moita capacidade de anotación, onde aparecen moitos xogadores, pois Corbacho, pois Gocinski, pois Kliva, os bases, e logo un equipo moi solidario en defensa e con un xogador carismático que é Pavel Pumprala, que é un cargado de tirar pa diante dos seus compañeiros, como decía outro día ao final do partido, non? Sí, señor. Como bon capitán, non? Tirando deles dende a defensa. Entón, bueno, eu creo que o bom momento do Río Natura Monbus ten pinta de que pode continuar. Bueno, parcial no primeiro cuarto foi de 14-21 para Río Natura Monbus. No segundo mellorou Fuenlabrada. Mellorou sobre todo o seu acerto desta liña de 3 puntos con Bart, pero aí seguía Maxi Kliva. Kliva chegaba xa ao descanso con 17 puntos. Por riba dos 20 de valoración. Entramos no terceiro cuarto e aí está. O pase a asistencia de Rafa Luz. A asistencia que de récord. Con esa asistencia Rafa Luz superaba a Andrés Rodríguez e convertíase no máximo asistente na historia de Obradoiro. E todo iso con 23 anos. Coas 9 que repartiu onte suma xa 312. Agora está, por suposto, en 312 a nova marca en asistencias en ACB de Río Natura Monbus. Maxi Kliva, que seguía anotando no inicio do terceiro cuarto. Fuenlabrada chegou a empatar, pero aí xurdiu Corbacho e volveu a aparecer Kliva para restablecer de novo as vantaxes para o conxunto galego. Bart contra Corbacho, sensacional tripla. Bart acabou con 5 de 12. Alberto Díaz con 4 de 5. Notable acerto de Fuenlabrada desde 6,75, 14 de 32. En especial nese arranque do terceiro cuarto e nos últimos 5 minutos. De novo anotando Corbacho. Como dicíamos, onte 24 puntos, 25 de media nos 3 últimos partidos. 6 triplas para Corbacho. E Alberto Díaz. Estábamos xa nos últimos 5 minutos. Río Natura Monbus entraba neles con 10 puntos de diferenza. Pero aí, observen a Alberto Díaz tomando o mando das operacións. Anotaba esa tripla, asistía para Quindele, que acabou desquiciado con Kliva. Nesta acción probablemente o di todo. El Kliva que pechaba o partido, bueno, con 36 puntos, 5 rebotes, 2 recuperacións, 45 de valoración, récord de puntos e de valoración esta temporada na ACB. E o mellor rexistro na historia de Obradoiro na ACB. Nunca un xogador a nivel individual alcanzara estas cotas. Foi tremendo o de alemán. E que ademais anotou 11 puntos no último cuarto. Estivo espectacular desde a liña de persoal. Anotou 15 dos seus 16 tiros libres. E con esta xogada houbo que sufrir, pero así, con esta asistencia de Rafa para Pumprala, pechaba esta nova victoria Río Natura Monbus. 82-88, así acababa a contenda, permanencia case no peto. E como digo, máis aló do récord de asistencias de Rafa Luz, esta xornada quedará como a de Maxi Kliva.
estivo realmente espectacular. Maxi Cliva marchou daqui do SAR de Santiago cun bico para a súa moza, mentre en Fuenlabrada facía unha queimada, e así foi logo como se desenvolveu a xornada. Realmente espectacular, Maxi Cliva.